Pois de novo estamos con todos vostedes e lle damos a boa noite e a benvida a Xavier Rodríguez, portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Vilagarcía. Señor Rodríguez, moi boa noite, benvido. Boa noite, moi agradecido porque me tiñades convidado a este espazo de Canal Rías Baixas e un saludo aos nosos telespectadores, por suposto. Bueno, estamos a un aniño do examen que tocará no ano que ven, no mes de maio, que serán as eleccións municipais, e, bueno, pois queremos facer unha volta, unha ronda por todos os concellos da nosa cobertura e para ir facendo ese balance. Cal sería ese balance a modo de titulares, principalmente para os veciños de Vilagarcía, pero que lle entenda o resto da audiencia de Canal Rías Baixas? Destos 3 anos, o balance que fai o BNG nesta corporación de Vilagarcía. Efectivamente, desde o punto de vista, digamos que meramente electoral, foron 3 longos anos moi intensos e este último ano sempre se observa desde o punto de vista de cara a unhas eleccións. En calquera caso, sempre estamos en campaña desde o día que se inicia unha legislatura. Si que estuvese aquí neste plató fose alguén que tenga a responsabilidade de gobernar, evidentemente, probablemente caería no exercicio da autocomplacencia, non? Diría que todo estaba ben, todo foi magnífico, porque o que fai é poñer en valor a súa acción de goberno. Non é o caso do BNG, porque nos, mal o que se di por aí, desde outras formacións políticas da Corporación de Vilagarcía, existe a idea extendida que nos formamos parte do goberno municipal de Vilagarcía, que si somos o bipartito, que si somos co-goberno, etc. En calquera caso, o BNG, desde o primeiro momento en que posibilitou que existise este goberno municipal do alcalde Alberto Varela, que na sesión de investidura, pois fixemos unha labor moi intensa de cumplir cos nosos obxectivos. Os nosos obxectivos eran, de alguna maneira, facer valer o noso programa electoral en prol da veciñanza. E, polo tanto, en lugar de ser unha oposición destructiva de non a todo, de unha oposición que imposibilitase sacar adiante proxectos, quixemos tender a man ao goberno municipal para consensuar, evidentemente, porque sempre hai que ceder de un lado e do outro, proxectos que saísen adiante, en calquera caso, que Vilagarcía prosperase, avanzase e que todos saísemos gañando, en lugar, como digo, de unha oposición en sentido de poñer trabas, poñer pexas na roda, non? Nese sentido, eu estou satisfeito, podo dicir que personalmente, igual acontece coa miña compañeira de formación, todos os días nos acostamos, nos deitamos coa conciencia ben tranquila do traballo realizado. Moitas veces te equivocas, moitas veces non consigues os obxectivos, pero con toda a honestidade do mundo, o traballo que levamos feito, pois sempre o fixemos con Vilagarcía no corazón e coa idea de facer todo o mellor posible para a nosa veciñanza. Se sinten, digamos, que correspondidos co peso que ten o BNG aceptado pola outra parte, que é a parte socialista? En certo modo, sí. Digamos que hai unha canle fluida, estamos permanentemente en conversacións, se ben é certo que hai momentos puntuais, porque un sempre quere máis, non? Sempre quere máis, e hai momentos que son de especial negociación, como son calquera proxecto que o partido que ten a responsabilidade de gobernar que sacar adiante e que nos ten que convencer. Claro. Primeiro ten que convencernos do proxecto e, en segundo lugar, aceptar as enmendas, as suxestións e todo aquilo que nos entendemos que é susceptible de ser mellorable, evidentemente. Bueno, e como definiría a situación da cidade e a situación económica do Concello? A situación da cidade, se o vemos desde a perspectiva de hai 3 anos, e desde o noso punto de vista, evidentemente, eu entendo que mellorou en moitos aspectos. Tamén é certo que diversas actuacións, que en principio son para mellorar, conlevan unha serie de incomodidades para a veciñanza, non? E tamén vemos que hai elementos que se foron deteriorando, cuestións que co paso do tempo non se actuaron debidamente sobre elas. Hai unha asignatura pendiente neste Concello que é a cuestión do mantemento das obras, o mantemento de parques, de xardíns, o mantemento de todo aquilo que loce moito para a foto do día de inauguración, pero despois require unha atención constante. E logo está tamén a atención do rural. Podería facer un paréntesis aí. Por que falla tanto eso? Ou por que é tan criticado eso? Ou por que recibe tantas queixas o sistema de mantemento? A ver, entendo que primeiro sucede unha cuestión que ás veces se nos escapa, digamos que aos políticos e á administración en xeral, que é a lentitude das obras. Vivimos nun momento, nunha situación económica, nunha situación laboral, en que ás veces
tarda moito a dinámica, o que é a maquinaria burocrática Moito do Concello, o administrativo. proceso administrativo para elaborar un proxecto, sacarlo a licitación, que se presenten empresas, etc. etc. Despois, xurden evidentemente imponderables que hasta que non te chegas á política e non tes unha implicación, pois se che pasarían por alto. Imponderables que non estaban contemplados ao inicio dun proxecto e que conlevan, por exemplo, unha modificación de crédito, porque a obra xa ten un custe que non era o inicial. E logo está, efectivamente, como ti apuntabas, a cuestión puramente do mantemento, que parece que estamos permanentemente, quen goberna, quero dicir, na obsesión por salir na foto, porque parece que se fan cousas, que se fan importantes, pero logo resulta que teñen esa falta de mantemento. Non sei se é deixadez, se é falta de atención. Eu entendo que o funcionariado, os empregados do Concello, as cuadrillas fan todo o posible, pero sempre ten que haber alguén, unha cabeza visible que a que dá as instruccións e a que dirixe, é dicir, o que chamaríamos xestión. Claro. E aí, bueno, pues, dá mostras de febleza en moitas ocasións e, bueno, tamén estamos aí a oposición para lembrármelo. Claro. E a situación económica do Concello, como a valora, dende o punto de vista de... Bueno, e logo xa entramos nos orzamentos, pero... A situación económica do Concello, si nos atemos ao que teñen sempre declarado nas partidas orzamentarias ano tras ano desde o goberno municipal, coas cifras sobre a mesa, evidentemente, baixo os auspicios da intervención, que digamos, é un funcionario independente que vela porque as contas sexan claras e diáfanas, bueno, estamos nunha liña de gasto que, de momento, non pon en perigo, non hipoteca as arcas municipais, non estamos ni moito menos ni situación de outros concellos, é dicir, estaríamos anos luz de calquera intervención económica. Si é certo que os gastos son cada vez maiores, simplemente os gastos correntes, porque o custe da vida aumentou, porque afortunadamente eu son empregado público e houve unha serie de subidas salariais para os empregados públicos e iso afecta tamén as traballadoras e traballadores do Concello, aumentaron os gastos en seguridade social, os gastos no que o consumo enerxético e tamén os gastos que conleva, por exemplo, certos servizos que teñen unha periodicidade na revisión. Iso equivale a que ti te empeñes máis e se un goberno, baixo o seu criterio, decide que non vai aumentar os ingresos pola vía dos impostos, pois ten que buscar fórmulas alternativas pola vía da subvención de outras administracións, outros organismos, ou facer que che cadren as contas, pois recortando daqui e dali e centrándote máis no importante, no que é o benestar das persoas da veciñanza, que en obras ás veces accesorias. Claro. Como valora vostede o feito de que ademais agora parece ser que o Concello vai a recorrer, según publicou hoxe o Faro de Vigo, parece ser que Vila García consuma advertencia e denuncia a Diputación por ese plan extra e esa perda de esa subvención de 550.000 euros para a calle Alduana. Pero como valora vostede o feito de que dous concellos hayan, bueno, pois según a Diputación, non concorrido con toda a documentación que se lle pedía, o Concello, bueno, todo este lío para, digamos que resumilo de xeito, dende o BNG, que lectura fai? Sí, falta de diligencia. Todos somos conscientes de que hai un cruce de acusacións mutuas, claro. Uns acusan de falta de diligencia, outros de que hubo un exceso de celo, que por outro lado, se forase un concello amigo da mesma sintonía política que quen ostenta a presidencia da Diputación, pois igual habería máis lasitude, habería máis flexibilidade a hora de presentar a documentación. En calquera caso, nós, como BNG e como forza que somos da oposición, non queremos entrar nesa diatriba, nese conflito dialéctico. Nos pensamos na veciñanza. Hai unha veciñanza en Carril a que se lle prometeron unhas determinadas obras de humanización que son cantidades importantes e que nós, na medida en que a través da negociación dos orzamentos podamos influir en iso, xa deixamos claro, ademais hai poucas semanas nos medios de comunicación, que non íbamos a deixar tirados, non íbamos a deixar sin facer esas obras a veciñanza de Carril, que ainda que fose con fondos propios e a conta de incluir nos orzamentos para 2026, iso sí va a facer sí ou sí, si dependese
da boa vontade do BNG. Outra cousa que despois se resolva nos tribunais. Sí, e ou a liorta política, non? E a liorta política. Pero que aí, digamos que, desde o punto de vista da sociedade, hai cousas que esas chocan moito, non? Que parece que hai falta de, non? Podría interpretarse así. Volveríamos ao que falei antes da lentitude dos proxectos. Ás veces, pois, o persoal, funcionario, o persoal técnico do Concello que está implicado nesas cuestións, que teñen que ver con cuestións urbanísticas, pois igual é o insuficiente, ou lle sobarda o traballo, non o sei, porque nos vemos, digamos, de alguma maneira, temos a visión desde fora, desde a oposición, non no día a día do que pasa nun despacho. Pero en calquera caso, bueno, a suspicacia de que as cousas non se fagan coa debida diligencia sempre están nos cidadáns. Claro, sempre están encima, non? E desta vai o pexón ou non? O pexón. Porque, en definitiva, tivemos... En definitiva, é, digamos que, o proxecto da cidade, non? Sí. E levamos aí atrancados 15 anos ou 20, non? Atrancados moitos anos. Claro. Temos a información que se nos facilitou hoxe mismo, e xa con retraso, porque tivemos unha reunión de voceiros dos grupos municipais coa Concellería de Urbanismo e cos redactores do pexón, o grupo Botana de Vigo, o redactor do proxecto, onde nos facilitou toda unha serie de detalles, o que podemos decir que son as generalidades dun pexón, verdade? Pois sabes que iso ahora ten que pasar por unha serie de trámites. O primeiro é, unha vez estudiado, sometido a votación no pleno, primeiro o pleno, e despois o período de alegacións, que va entre 2 e 6 meses, probablemente por as características de Vilagarcía, un municipio mediano, 48.000 habitantes, pois estaríamos falando de un período de meses. Non obstante, en relación ao que... E logo a supervisión da Xunta, claro. Claro, efectivamente. En relación ao que nos dixeron desde a redacción do proxecto, non un concello especialmente conflictivo. Hai outros concellos moito máis rurais, nos que as alegacións se poden multiplicar. Este non vai ser o caso, pero, bueno, deixarnos unhas directrices básicas. Por que se tardou tanto tempo? Porque, ademais, bueno, o señor Varela leva 15 anos. Como ainda non tivo unha oportunidade de gobernar, non teño a resposta máxica, non? Pero eu supoño que é unha pataca quente que calquera persoa que asuma unha responsabilidade de goberno, pois, se lle toca durante esa legislatura, fará cábala sobre como sacar adiante o pexón, porque, ademais, nunha situación como de agora, que estamos no último ano de legislatura, sempre pode ocasionar moitas incomodidades, non? É dicir, non é o mesmo aprobar un pexón ao principio, que despois se calman os ánimos, que facelo ao final. Foi a súa responsabilidade. Pero tamén é unha cuestión de consenso e de modelo de cidade, non? Efectivamente, consenso de modelo de cidade e... Hacia onde quere crecer, que queremos facer, que cidade queremos ter dentro de 15 ou 20 anos, non? E moi importante para a ciudadanía, nun problema crucial como é ahora mesmo o do acceso á vivenda, que é fundamental para saber para onde ten que tirar Vilagarcía, que polo que entendemos vais a centrar moito na preocupación polos 5.500 vivendas baleiras que hai e por todas as bolsas de terreo urbanizable que hai que consolidar e darlle unha continuidade. E poñer a disposición da Xunta para que faga vivenda A pública. disposición da Xunta e tamén sin esquecer, porque é unha parte fundamental nun pexón, a cuestión da dotación de servizos ou a cuestión da protección medioambiental. Lembremos que estamos nun municipio con riscos de inundacións. E, polo tanto, hai que ver onde se construe e, ao mesmo tempo, darlle unha continuidade tamén ás zonas verdes. Por eso digo que esa planificación é indispensable en calquer concello, non? Con independencia digamos que do volumen ou da magnitude do concello. Efectivamente. E pola parte do BNG, pois tendemos a man para consensuar calquera cuestión relativa ao pexón. Evidentemente, nos tamén o teremos que estudiar, primeiro as generalidades e despois, cando falemos coa veciñanza e nos transmitan as súas preocupacións, ver se as alegacións que presentan tamén son axeitadas, son pertinentes ou non. Para recollelas ou todo o que sea mellorar será bo, todo o que sea mellorar. Bueno, e sobre isto, e ademais que acabamos de falar da vivenda, cal é a postura de BNG sobre as BUTs, as vivendas de uso turístico, e que se debe de facer ou que debe de facer, que debe de organizar, como debe de
digamos que administrar este tipo de servizos un concello como Vilagarcía, que sería posiblemente a terceira cidade que intentaría ordenar ou poñer un pouquiño de tasa ou de límite a este, digamos que, non sei como chamalo, a esta característica. Efectivamente. É unha das grandes preocupacións do BNG. O BNG apostamos, desde o primeiro momento, por 3 pilares básicos. A protección medioambiental, todo que ver con medio ambiente, a inclusión e o que chamaríamos unha especie de caixón desastre que é o estado do benestar. E unha parte fundamental do estado do benestar é o acceso á vivenda, unha vivenda digna. Con tal motivo, xa na negociación dos orzamentos do ano pasado deixamos claro que unha das liñas vermellas para que nos aprobásemos aqueles orzamentos era establecer unha certa regulación das vivendas do uso turístico, porque entendíamos entón, e entendemos agora, que é unha parte do problema. Unha parte do mercado inmobiliario destinado ao alugueiro residencial se está desviando, leva tempo desviándose nunha cidade que ten un gran componente turístico como Vilagarcía, para un mercado que aparentemente para os propietarios é máis seguro, pero que tras dese mercado están tamén grandes grupos inversores. É dicir, non estamos falando desa cuestión anecdótica da señora ou señor xubilados que viñeron, por exemplo, de Suiza con uns aforriños e invertiron nun piso para alugar. Non, ese é, digamos que, un modelo, pero non é o real, non está a realidade. Se un fai balance do censo que hai actualmente, que é público, porque o facilita a Xunta de Galicia das vivendas registradas, neste momento, temos en Vilagarcía, pois rondan as 500 vivendas e está increxendo. E con tal motivo... E esas 500 estarían en mans de? Pois en moitos casos do que chamamos grandes tenedores, que teñen 5 ou máis pisos, promotores, sí. E con tal motivo, e este mes pasado, no pleno do mes de marzo, pois, facéndonos eco da plataforma Vivenda Xa, presentamos unha moción, que é o que saliu estes días á luz dos medios de comunicación, unha moción presentada polo BNG, na que pretendíamos que desde o que pode facer un municipio, porque sabedes que hai unha normativa que ven do Estado, a Xunta de Galicia tamén pode facer, adquirindo, por exemplo, vivenda protegida a promotores privados, ou ela tamén convertíndose en promotora, desde o Concello podese facer cousas. Unha delas é ofrecer solo urbanizable para poñer a disposición de outras administracións, pero tamén regular as vivendas de uso turístico. E podo asegurar aos nosos espectadores que xa se está a piques de rematar unha ordenanza fiscal na que hai que darse de alta e na que, bueno, hai unha serie de requisitos das vivendas de uso turístico. Por non falar de como facilitar de alguna maneira poñer no mercado esas 5.500 vivendas baleiras que en moitos casos evidentemente non son máis que ruínas, evidentemente, pero en outros casos están aí paradas e ao mellor hai que facer un incentivo fiscal en negativo, é dicir, se vostede é un gran tenedor que ten un montón de vivendas baleiras e non as pon no mercado do alugueiro, señor, vamos a cobrar máis no IBI para que animalo a poñelas ou a venda ou no mercado de alugueiro. E que o propietario particular que teña unha vivenda ou que teña unha vivenda máis ou menos deteriorada que a poida reparar ou rehabilitar, calquera medida coercitiva a menos impostos. non? Menos impostos, sí. Xa non digo con subvención, pero polo menos que pague menos impostos. Sí. Ás veces tamén o cidadán non se lle informa ben das ventaxas fiscais que pode ter, porque xa o ICIO contempla o uso, por exemplo, a instalación de paneles solares tamén implica unha rebaixa nos impostos. O que pasa que tamén as administracións, neste caso municipal, deben informar correctamente ao cidadano das posibilidades que ten. Por unha cuestión de tempo, para ir apurando un pouquiño, señor Rodríguez, a posibilidade de habilitar baixos que están, bueno, pois pechados ou porque pecharon os negocios, habilitalos para vivendas, vostedes son partidarios? Eso debe de ser unha boa medida que axude tamén a, digamos, que non haxa zonas oscuras ou zonas pechadas con rexas baixadas. A ver, non estamos a favor de que calquera... Con normativa e adaptándose lógicamente... habitáculo que reúne as condicións de que chamaríamos dunha vivenda digna pode ser susceptible. Outro día, precisamente, desde UPTA, se falaba da burbulla inmobiliaria que tamén
hai arredor, é dicir, dúas burbullas paralelas, unha do mercado Claro. dos inmobles, das vivendas e outra tamén dos baixos comerciais, é dicir, claro. si a actividade comercial decae, pois tamén podían resituarse, recolocarse. Para que ser malo para a cidade. Non ten por que ser malo, evidentemente. Os precios altos, digo. Sí. Si están pechados... Os prezos son altos. Outra cosa é que se mal utilicen eses baixos, que sexan outra vez derivados para o mercado da vivenda do uso turístico. Xa. Porque tamén está aberta esa Bueno, posibilidade. para eso está a normativa. Para eso habrá que facer o decreto. Claro. O decretiño, non? E, bueno, falando desto, a fachada marítima, teño que preguntarlle pola zona do Ramal, pola zona da playa de Compostela, polas farolas, pola obra, polo precio, por todo. Ben, aí hai... Porque eso vai ser, digamos que, vai ser ahora así como pouco a inauguración do Estadio Bernabéu, non? Un pouco menos. Hai opinións para todos os gustos porque en materia de si algo nos gusta ou non das farolas, por exemplo, por decir un exemplo, pois cada quen ten a súa opinión. Nos entendemos que, unha vez máis, por exemplo, se me falas das farolas, Carril non debe quedar discriminado e entón haberá que axustar algunha partida orzamentaria para prolongar darlle continuidade ás farolas. E en canto ao da fachada, é susceptible de melloras tamén. Nos lamentamos que tamén se demorasen moito as obras, porque ocasionaron molestias e porque, recordemos, lembremos que tamén tuveron un sobrecuste por un erro de interpretación do que tiña que ser a eliminación de algúns materiais, do asfaltado ou do fibrocemento, que implicou, nos puxo na tesitura ao resto da Corporación Municipal nun pleno de autorizar, de aprobar unha subida, pero entendemos que vai dar máis prestixio á cidade, vai a facela máis bonita, máis esa fachada marítima vai mellorar. Pode mellorar ainda máis se conseguimos que o plan especial do Porto pois permita derribar as naves do ramal que están anexas a esa zona de intervención. Claro. Derribar as naves tamén sería derribar todas, incluso as que presuntamente, ou polo menos intentou, ou están aí en stand-by as naves dos parquistas de Carril. A ver, se o vemos desde o punto de vista meramente estético, a todos nos gustaría que non estuvesen aí. Cando BNG se pronunciou sobre esas naves foi desde o punto de vista tamén económico, que supoñía unha competencia desleal para a confraría de Carril, evidentemente. Nos nunca de ter tido posibilidade nos órganos de decisión, como é o Consello de Administración da Autoridade Portuaria de Vilagarcía, de non autorizar a posta en valor desas naves para ese uso, pois faríamos o todo posible. De feito, contou co voto negativo da nosa representante ali, no Consello de Administración, pero evidentemente houve outras persoas que decidiron o contrario. E ora, bueno, o que a pelota estivo estes meses na man do Concello a hora de autorizar, dar licenza de actividade. Claro. Pero, bueno, o noso desexo, evidentemente, sería ver un Mar de Arousa diáfano sin eses obstáculos de por medio. Aí, digamos que o novo pantalán de atraque dos cruceiros e tamén, digamos que a chegada das embarcacións que fagan o camiño e todo eso, sí que ese entorno sí que vai a ter un cambio bastante importante, non? Vai a ser unha fachada moito máis atractiva, non? Sí, e ademais nos que apostamos por a intermodalidade, temos a un paso a estación de tren de Vilagarcía, é dicir, que todo ten que ir en conxunto, non? E máis, moitas veces temos falado co goberno municipal de que habería que darlle ainda máis realce que a carta de presentación de Vilagarcía, cando moitos visitantes chegan, aquela zona mellorala, que a zona do ramal ata o Porto sexa un pouco o escaparate do que Vilagarcía lle quere ofrecer. E é unha distancia bastante pequena. Sí, unha distancia pequena e accesible, evidentemente. Claro. Sobre eso, como se chama? O balneario, hai que facer algo con el? Por suposto. O balneario é unha asignatura pendente. Porque estamos na mesma zona. É un verdadeiro quebradeiro de cabeza tamén por o BNG, que desde o primeiro momento nos implicamos nel, e quixemos que o goberno municipal buscase as alternativas exitadas. Hai un primeiro paso, xa hai un proxecto encargado para que o melloramento da fachada. Unha vez que... A centecento... Sí, que xa quedou garantido que é de propiedade municipal, porque había unha zona que era de dominio de costas, xa foi adquirida e agora se pode intervir ao 100% no balneario, empezar por iso. E logo buscarlle un uso axeitado. Para nós
sempre foi unha condición sine qua non que fose ou ben un uso social ou ben un uso relativo á formación en hostelería, non un local de hostelería, máis ou un hotelito con encanto, esas cousas que hoxe están tan de moda, un centro de formación de hostelería. Constanos que o Goberno Municipal explorou esa vía a través da Dirección Xeral de Turismo. Creo que quedou en nada. Entón, agora están explorando a través das autoridades educativas, a Consellería de Educación, Dirección Xeral de FP, pero en calquera caso, se iso non prospera, nos non pasaríamos por un centro de hostelería máis de explotación, senón buscar unha alternativa de uso social. Chamémoslle un centro de día, cualquier outra instalación, aproveitando que hai habitacións, que hai a posibilidade de facer un comedor, salón de reunións, pois ese uso social para nós sería o máis axeitado, non ten por que ser hosteleiro. Creo que é a primeira vez que, digamos que o Concello vai a xestionar un pouquiño toda a política de quioscos que se van a implantar na Praia de Compostela. Fagamos unha pequeniña valoración e pasamos a outras cousas porque empezamos a andar moi mal de tempo. Sobre esa política de facer unha serie de, vamos chamar así popularmente, chiringuitos, non? Para nós é evidente que ten que guardar unha liña estética, pero tampouco compartimos a visión que teñen algúns colectivos que, bueno, se definen como defensores da praia da Concha Compostela e que entenden que é un espacio natural. Co paso dos anos sabemos que a praia da Concha Compostela é un espacio de lecer urbano, a ninguén se escapa que o seu aspecto modificouse moito, sabemos que as persoas que con certa dose de nostalgia botan en falta aqueles anos dourados da praia de Compostela, pero eso non vai volver, como non vai volver tampouco aquela perla da Arousa de hai 100 anos, verdade? Entón, hai que adaptarse aos novos tempos, é unha praia netamente urbana, os valores naturales tense que referir á salubridade das augas, á hixiene, a un estado aceptable do areal e, polo tanto, tamén teñen que guardar unha estética os locales de hostelería que se distribuían por a praia. Un pouquiño de criterio, non? E aparte desto que, bueno, ca lei do litoral, que tamén axuda a todo isto, que permite, digamos, que a apertura durante todo o verán, que dá uns plazos moito máis determinados, e todo isto tamén é máis bonitismo para todos, non? Sí. Eu supoño que sí. Efectivamente. Que se bote algo máis de sombra? Efectivamente, pero eso sería outra fase a negociar coa Dirección Xeral de Costas para que disfrutásemos moito máis dela. Entón, eso quédanos para outro día. Fágame un pequeniño balance de dúas cousas que nos quedan así como moi grandes, aparte da que queira decir vostede, pero nos quedan 3-4 minutiños para rematar. Me gustaría que me fixera un balance das parroquias, porque sempre que falamos de Vilagarcía ou dos concellos parece que só falamos do núcleo urbano e deixamos un pouquiño as aldeas e as parroquias e a política social. En canto ás parroquias, o que chamamos comúnmente o rural, un entorno periurbano e directamente rural de Vilagarcía, evidentemente ten unha importancia enorme no que é a masa do municipio, da poboación, e sempre fora un pouco a cincenta das distintas administracións. E neste caso, nós xa fixemos fincapé que para os orzamentos de 2026 hai que apostar polo mantemento rural, queren obras de asfaltado, mellorar o plan de asfaltados, o saneamento e o que chamamos os servizos básicos. E é certo que o rural foi duramente castigado nestes, podemos dizer, 2-3 últimos anos, no sentido de que as obras de humanización en Vilagarcía repercutiron negativamente en moitas ocasións no rural porque se convertiron na válvula de escape para moitos vehículos, para persoas que vivían con tranquilidade e que agora viron alterar as súas vidas. Por lo tanto, é unha asignatura pendente e os políticos temos que facer moito traballo nese sentido. A política social. Centros, maiores, día... Sí, hai un momento falabache o SAF... de un posible uso do balneario. O SAF, nos levamos nesta legislatura unha moción para que fose remunicipalizado, non puido ser, quedámonos moi sós ante esa demanda, pero evidentemente o BNG non se podía quedar de brazos cruzados e buscamos que se suele dicir un plan B. Ese plan B foi, dicir, bueno, vámonos sacar a licitación, un novo servizo, e aí o BNG vamos a estudiar con calma os pregos dese servizo, o servizo de axuda no fogar, e, polo tanto, facer todas as melloras que foran susceptibles de facer, de maneira que, por exemplo, que un dos concellos de Galiza con mellor relación das horas
do custe hora do servizo. En ese sentido, buscamos que mellore a situación. Pero se me falas tamén de outros servicios, conseguimos que nestes 3 últimos exercicios pois aumentasen as partidas de gasto social para os servicios sociais. Non cabe dúbida que a situación en Vilagarcía, igual que en outros lugares, pois tirou por terra os proxectos de vida de moitas familias e cada vez hai máis necesidades. E en ese sentido, pois hai que priorizar as partidas en gasto social. E, por último, xa que temos pouco tempo, o tema de inclusión. Viría aí da man diso. Hai poucas semanas tamén se aprobou, en relación ás ampliacións da piscina de Vilagarcía, pois unha obra que nos parece moi importante, como é un programa de natación adaptada para persoas con discapacidade psíquica, como neste caso, nomeadamente, pero aberto a outros colectivos con discapacidade de rapaces e rapazas con trastorno de espectro autista. Nese sentido, pois o BNG, como che dicía antes, é un dos pilares, o de inclusión e dos servicios sociais. Bueno, pois ten un minutiño, señor Rodríguez, para dicir o que vostede queirou, que eu non lle din preguntado esta noite, para poñer yo remate a esta edición de Falemos. Ben, solamente podo dicir que estou moi agradecido a veciñanza que ao longo destes 3 anos, e no que resta de legislatura, evidentemente, ainda queda todo un ano por diante, confiou no BNG para transmitir os seus problemas, as súas inquedanzas, e estivo sempre no punto de mira do BNG facer mellor a vida dos nosos cidadáns, o seu benestar, e que todo o mundo se sentise cómodo. Desde aquí, aproveitando a oportunidade, non solamente agradecer, pero tamén disculparme con aquela veciñanza que ao mellor en algún momento dado puxo as expectativas moi altas no BNG, sin ser consciente de que somos o que somos, unha forza de oposición que ten, digamos que, poder exercer un poquinho como partido bisagra, influir nas decisións do goberno, pero ás veces tamén tes as túas limitacións e como todo nesta vida, pois hai que chegar a fórmulas de consenso e marcarte uns obxectivos que sexan alcanzables, de acordo? Entonces, bueno, nese sentido, nos seguimos coa mesma ilusión que hai 3 anos, no ano que queda por diante, para seguir traballando en prol da veciñanza de Vilagarcía. Xavier Rodríguez, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha vindeira ocasión, moitísimas gracias e moi boa noite. O placer sempre é noso. Gracias. Isto foi todo o que nos deu de si esta edición de Falemos con Xavier Rodríguez, portavoz do BNG no Concello de Vilagarcía, para analizar a política municipal desde o seu punto de vista desta forza política. Estivemos tamén analizando e facendo balance destes 3 anos no Concello de Boiro co alcalde, con José Ramón Romero, e tamén, lóxicamente, fixemos un balance e un acercamento ao servizo de Gardacostas de Galicia co seu subdirector xeral, con Juan Carlos Codesido. Dende aquí lle decimos moitísimas gracias, moi boa noite, e a semana que ven, se é posible, máis e mellor. Moitas gracias, moi boa noite.